El siguiente es un espacio contratado. Radio Oriental no se responsabiliza por opiniones vertidas por conductores y entrevistados. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos a esta entrada, a esta portas de entrada da primavera, este 21 de setembro, que estamos aquí en Sempre en Galicia, en CX12 Radio Oriental, co auxilio, coa axuda da Xunta de Galicia. Acompáñame Ana Lorenzo, que tal, Ana? Hola, bons días. Bueno, o tempo en Montevideo está nublado, temos unha temperatura de 12 graus a esta hora, máxima será de 16. Curiosamente, a mesma temperatura que ten hoxe Galicia. Se vostedes sale a rúa aquí en Montevideo, pode darse cerro os ollos, como se estuera en Galicia. A mesma temperatura, o mesmo orballo. Sí, é o mesmo fenómeno atmosférico, nubladiño, está así. Bueno, que che parece se empezamos? Con música muiñeira de Vila Maior. ¿Cómo quieres que le llame a tu madre, suegra mía, a tus hermanos, cuñados, si tú no quieres ser mía? Ay, la, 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 la. O 25 de xullo de 1930, no Teatro García Borbón de Vigo, Castelao pronunciou un discurso titulado O galeguismo no arte, onde asegurou que foi o galeguismo e o arte os que modelaron o actual nacionalismo galego. Tendo en conta que este ano se conmemora o 75 aniversario do pasamento do Guieiro, convén recordar tamén que foi precisamente este ano que rendimos homenaxe no Día das Artes ao creador e artista Isaac Díaz Pardo. Xustamente celebrando o centenario do vanguardismo da arte galega tan presente naquel movimento de artistas dende 1925 ata a traxedia de 1936 polo terror fascista que ensombreceu non só a cultura e a arte, senón tamén a vida en Galicia. Pero xa antes, nos tempos oscuros da ditadura do xeneral Primo de Rivera, empezou a florecer as manifestacións nacentes do nacionalismo galego con homes como Murguía e Brañas e tantos outros que perpetuaron o movimento regionalista galego. Sin embargo, a vanguarda do arte e da pintura galega estaba vencellada e vivía nas fontes e no ideario das Irmandades da Fala e da xeneración Nós, e o balbuceo, claro, recente do nacionalismo de Vicente Risco. Sin dúbida, amigos, que nesa escalada de idas e voltas advírtese o compromiso co mundo labrego e mariñeiro e a presencia da pobreza e da emigración, sobre todo nas 49 estampas do álbum Nós, firmadas por Castelao, que denuncia o atraso social e as injusticias que soporta o labrego galego. No referente á migración galega no Uruguai, temos que nomear os 4 representativos da desaparecida Casa de Galicia de Montevideo, un conxunto de obras de arte que formaban parte do seu patrimonio, hoxe rescatadas, por sorte,
pinturas de artistas como Blanes, a escultura da Sureia Santa e un friso do escultor Pablo Serrano que lamentablemente foi destruído. Neses dibuxos e esculturas hai como unha invitación a liberarse, pero tamén unha profunda dosis de nacionalismo. Por todo eso foron considerados como grandes obras fundacionales do vanguardismo modernista galego, con moita influencia na década de 1925 a 1939 e aínda incluso nos anos da ditadura. Resumindo, temos que mencionar os mentores daquela explosiva modernidade da pintura galega, con Carlos Maside, con Manuel Colmeiro, con Arturo Souto, con María Antonia Dans, con Julia Minguillón, en fin, con Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo, por suposto. O legado deste colectivo avala a evolución da noso sensible patrimonio, que fixeron posible tantas expresións de denuncia manifestada non só nos lenzos, senón tamén en viñetas de xornales e outras publicacións, poñendo na arte a confluencia nacionalista e os artistas na vanguarda histórica, que xusto este ano está cumplindo, con boa saúde, por certo, 100 anos de vida artista e vanguardista. Seus ollos que baten coa noite, pois tan sollo as sombras ten. E como a viviren no berce das tebras, aberta ferida en cada mencer. Sombrete mas mestas sombrizas, noutono os negros solpores, eterna a noite sen guía luceiro, os páxaros tristes, os campos en flores. O merlo onde pousaches, sinto os teus cantos e trinos, descobrir quen poidera o teu encarnado bico. E como eu correr vai auga, e a súa transparencia pura, a neve branca xeada, ou fina néboa miúda. As causas sublimes do mundo quixera mirar con dozura, notar a mirada de amor namorada, razón invencible por baixo da lúa. Aquelas máis ruins da vida, miralas tamén con dolor, sentilas xenreira infeliz apenada nos ollos das xentes debaixo do sol. E logo que mundo este que agachado en canto ten, de vicio cantos se queixan, cegos o non queren ver. Miña estrela brilladora, que nos cegos alumeas, se adiviñar teu poidera, longa altura seu poidera.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, neste espacio que dedicamos sempre en Galicia a facer unha entrevista, recibimos hoxe con moito cariño e a sempre grata visita de Carmiña Lorenzo, unha referente da nosa cultura en Uruguai, pero tamén unha incansable traballadora no eido do Patronato da Cultura Galega en todo o que ten que ver coa enseñanza do noso idioma. O efecto de tela aquí, hoxe aquí a nosa beira, é que vamos a falar de algo que é moi importante para todo, para o galeguismo propio, pero tamén para todos os emigrantes que están en Uruguai. Porque queremos saber, Carmiña, en principio, moi bons días. Bos días, Toni, bos días, Ana, e bos días a todos os oyentes. Aquí ponme, Ana, nesta notiña que teño na man, fala do espacio Galicia na Escola Galicia. Que é o espacio Galicia? Bueno, o espacio Galicia é realmente divulgar a cultura galega para que chegue aos nenos, os alumnos de Galicia. O nome o puso a súa directora, Daniela, que con moi bo espírito, con un espírito moi aberto, estivo moi contenta de que se fixeran estas actividades. É certo que o patronato sempre estivo vencellado á Escola Galicia. Ademais de aqueles fundadores tan importantes da Escola Galicia na rúa Carlos Roslo, ahora, no 19 de abril, vai a profesora de danza, de música, Lorena. Vai tamén o grupo, se hizo unha experiencia moi linda co grupo de contacontos de arte de óleo, pero nos quixemos, xunto con Ana, xunto con Francis e Maiseu, llevarle a cultura galega, levar aos nenos algo de idioma galego que coñecera. E encontrámonos con un espacio moi aberto. Os nenos absorbe moitísimo. Claro. E encontrámonos tamén como temos que dar esas clases. Damos 3 clases, unha para o primeiro e segundo, outras para segundo e terceiro e cuarto e quinto. Pero démonos conta que a realidade é moi diferente. Temos que traballar tamén coa imaxe. Os nenos agora non son tanto da lectura directa, sino da imaxe. Claro. Dámoslle, sí, temos unha imaxe, falamos da actividade cultural de Galicia, que o reciben moi ben, fan preguntas, é unha maravilla. E bueno, e despois tamén dámosles léxico. Claro. Léxico que eles levan cada unha folliña, unha fotocopia, e que aínda, dito por algunhas maestras, fano tamén na clase, traballan na clase. E, en definitiva, creo que é unha misión que ten o patronato, que sair da súa porta e mostrar a cultura galega. Eses rapaces viven nunha escola, actúan nunha escola que se sinte orgullosa de chamarse La Galicia. Eles chamanlle a escola, eu vou á escola La Galicia. Eso é moi importante. Claro. É moi importante. E xa che digo, recíbeno e fan preguntas moi interesantes. É unha cousa maravillosa. É que se lle dá tamén historia, literatura, sí. Claro, nos dámoslle principios. Sí, dame principios. En realidad traballamos dunha forma moi especial. Os temas son os temas igual para os 3 grupos, pero con máis profundidade de acordo aos anos.
pero recíbeno maravillosamente. Que aceptación, Carmiña, que aceptación ten a dirección da Escola Galicia e o profesorado sobre este? Bueno, unha aceptación maravillosa. Temos que agradecer al equipo docente que lo fan con moito agarimo, e temos que agradecer á dirección, a súa directora, Daniela, o sea, a súa secretaria. Foi idea deles, un entusiasmo impresionante. Elas mismas dixeron, a directora diante noso dixo, é necesario que esta escola non perda a súa identidade. Entón, é a Escola Galicia, si o coñece a xente, e sería moi bo que os rapaces tamén poideran coñecelo. Ti sabes que todos os rapaces coñecen o idioma, o falan, por exemplo, o a primeiro día da clase, Ana, que é a que ten mellor voz, cantoulle unha canción, sí, cantoulle unha canción da Vaca Amarela. Pois esa canción eles a fixeron un día nun acto na escola e a fixeron moi ben e a saben moi ben. Todos saben o himno galego, que non podemos decir eso de todos os galegos. Sí. Todos saben o himno galego. E síntense orgullosos. E iso paréceme que é un papel fundamental, que ten que facer o patronato. Seguir divulgando o tema da cultura galega. Carmiña, que supón para o patronato ese vínculo, ese vencello coa Escola Galicia? Bueno, supón unha apertura. É abrir a porta, verdad? Abrir a porta. E moitos rapaces deses queren seguir aprendendo. E me parece que o patronato fan moitas cousas, ten moitas actividades, pero portas dentro. Pero ten que sair porta fora. Ten que brindarse o patronato, ten que facerse conocer a cultura galega. Eso me parece que é o máis importante. E quero decir que tamén actúa tamén este ano, todos os meses vai o grupo de contacontos a contarlle aos rapaces un conto. E iso é moi bo. Queda na mente dos rapaces. Claro. Queda a figura da cultura galega. Por exemplo, fixemos imágenes de Santiago, do Entroido e demais. De Santiago, por exemplo, quedoulle o Botafumeiro. O Botafumeiro para eles era unha cousa impresionante. Claro. Se non se caía, para que era. Era impresionante. Mostramos despois, porque a primeira vez foi pasado nada máis, pero a segunda vez mostramos o Botafumeiro. E quedaron maravillados. E o Entroido tamén quedaron encantados. Entonces, eso que queremos facer é demostrarle unha Galicia viva, unha Galicia actual, pero unha Galicia que tamén ten a súa memoria. Hai moitos rapaces, hai netos de galegos, eso é moi importante. Ven a contarte, porque miña avoa tal cousa. E teñen idea da ubicación de Galicia no mapa europeo? Sí, eso xa foi os primeiros días o que fixemos. E ademais un traballo que fixo a directora, porque ela trouxo os mapas grandes para permitirnos mostralo. Nosotros levamos, porque traballamos con imaxes, a verdad. Entón, levámoslo, pero ela trouxo os mapas grandes para mostrarlo. E saben ubicalo, sí. Saben ubicalo. Claro, aquí en este traballo que estades a facer realmente mellorable, teñen moito que ver os pais, non? A aceptación dos pais. Claro, creo que sí. E creo que o aceptan, porque os rapaces saben cando ven. Claro, como di unha maestra, justamente tocou o luns cando ven ás 9 da mañán, que todos estiveron 2 días sin falarse, pero prestan atención, prestan moitísima atención. É que outros obradoiros que os moitos obradoiros que ten o patronato, que outros obradoiros do que se arma no patronato poderían levarse a todos, non? Poderían, creo que casi todos. Como dixen, vai contacontos, como dixen, vai tamén Lorena Beco, coas pandeireitadas, que se quedan encantadas, los chiquilines, encantados. E se poden facer moitas máis cousas. Pero creo que porque nós tivemos hai moitísimos anos unha experiencia que viñan os rapaces ao patronato.
Pero creo que ao revés. Creo que o que estamos a facer de irnos á escola é moi bo. É unha forma tamén que despois eles devolvan a visita, Sí, claro. sí, Algún sí. día, porque han de querer interesarse algún día. Algún por día, qué. algún día Claro. van a interesarse, algún día. As portas as abrimos. Bueno, o patronato, desde logo, ten unha importancia tremenda neste que facer Sí, cultural. Como suposto tamén todos os profesores, en este caso ti. A cultura, o sea, chegalle aos nenos, entralle ben... Sí. De acordo a súa idade, claro. De Claro. acordo a súa idade, entralle o espírito por saber coñecer. Por como eran os seus avós, ou como eran as persoas que facían. O nome, pregúntanlle, cal é o meu nome? Ese é continuo, cal é o meu nome? E moitas veces temos que dicirle o mismo que tes. Pero bueno, é moi interesante. É unha proposta que xa che digo, fai Ana, fai Francis, fai eu, pero é unha proposta creo que moi interesante. Hai algún dos cursos, como por exemplo o contacontos, que debe de ser o que máis entusiasman, non? Entusiasma moitísimo. Ahora van o 29, van a contar un conto, creo que son 3 contos, ¿no? Son 3 contos, sí. Son 3 contos, de acordo á idade de cada un. Se divide en primeiro, segundo, terceiro e cuarto e quinto. Primeiro e segundo, terceiro e cuarto e quinto e sexto. Quinto e sexto. Aí está. Os rapaces de sexto xa son homiños, non? Xa son, Sí, de 14 anos, máis ou menos. Non tanto, algúns ten non? 11, 12. 11, 12. Sí, 11, Tamén 12. reciben ben Recíbenos moi ben. Os de quinto e sexto son unha maravilla como reciben as cousas. Unha experiencia con pintura, non? Hai pouquiño tempo. Claro, o que se hizo, o que dixen ao principio é que se fixe unha experiencia que iban contacontos, contaba un conto e despois os rapaces o transmitían o pintaban de acordo ao que o estiveran escoitando. Eso fíxose a exposición no Patronato da Cultura Galega. Fíxose, como dixen, en 3 niveis. Falabas antes de que os nenos interesalle moito conocer o seu nome, como se di en galego o seu nome, non? Sí. Pero tamén interesaralle moito o que facer na casa, non? Por exemplo... Sí, claro, temos este léxico, dámolle moito léxico, dámolle nunha fotocopia que eles despois con algúns maestros traballan tamén. Díxome algunha maestra que volven a traballar sobre eso, sobre o léxico. Que ben, que cousa bonita. Que máis podemos dicir, Carmiña, desta unión entre o patronato? Bueno, é moi importante, pero temos que agradecer digamos, o espírito de aporte que ten a dirección. A dirección Abreu nos aporta con todo moito cariño. Ela mesmo chamoulle a directora Espacio Galicia. E temos que recoñecer a importancia que se lle dá a todo isto. Que un rapaz de 5 anos ata outro de 12 este falando de algunhas palabras de Galicia, de algúns temas de Galicia, de algunhas usos e costumes de Galicia, é importantísimo. Pero é que ademais a un neno quedalle para toda a vida, verdad? Exacto. O neno non é como unha persona maior, é moi receptor. Absorben moitísimo. Que quería dicir, Non, Ana? quería destacar que a importancia desta actividade é que é unha actividade que estivo ao longo do ano, non é algo puntual, claro, un día ou dous, senón que se marcou cando comezamos isto, primeiro tivemos unha reunión coa directora, con Daniela, ela púxolle o nome de Espacio Galicia, establecemos ali xa as datas ata o mes de novembro, o sea, cada 15 días vamos con esta actividade que falou Carmiña ata o mes de novembro. Así que é importante eso, porque xa chegas ali e xa os rapaces saúdan bo día en galego, ¿no? Que cousa bonita. Sí. Carmiña, pero iso tuvo un arrastre, ¿no? Tuvo un principio, tuvo un achegamento desde un principio, ¿no? Como foi? O achegamento coa Escola Galicia sempre estivo en diferentes manifestacións. Por suposto, nos tempos de Crestal. Pero ¿no? isto foi unha idea que Ana dixo, bueno, nós temos que facer algo. Temos que ir e facer algo, darlle clase. Porque houve outra experiencia dunha clase, pero durou pouco. Non do patronato,
pero entonces moi valiosa tamén, moi valiosa Claro. esa actividade que se fixo. Pero dixemos, bueno, vamos a intentarlo. E o armamos de tal forma. A primeira vez non, a primeira vez foi moito máis escrito, Claro. moito máis, pero dímonos, non é a xeración nosa. É unha nova xeración que vive coa imaxe. É a xeración do móvil, non? É a xeración do móvil. Entón dixemos, bueno, temos unha pantalla e aí levamos vídeos, levamos temas para mostrar aos rapaces. E os rapaces entusiasmanse e fan preguntas moi creativas, moi creativas, moi están vinculados, ven cousas que tienen te deras conta, e les dice, por que ten tal cousa, por que tal outra. É moi interesante. Por iso hai que ter moito tino cos nenos, non? Porque Sí. esta, como dicíamos antes, esta xeración Z que lle dicen agora, non? Ten iso, que recolle moitas cousas, pero tamén hai que ter moito cuidado con eles, Sí. verdad? Sí, Moito sí, tino sí, porque sí, son sí. nenos. Son nenos, Claro. sí, é certo. Pero la verdad que o que chamoume moitísimo a atención é con que dignidade viven eso de ser Escola Galicia. E o manifestan con moito agarimo. De que cantidad de nenos estamos falando? Estamos falando un promedio de 30, 31, 32 Por clase. alumnos Por por clase. clase. 200 nenos en total. 200. Exacto. 200 Nos nenos. levamos 200 fotocopias todos los días. Hai unha responsabilidade tremenda, non? Sí. Pero estamos falando de 200 nenos, non? Sí, sí. Claro. Están, bueno, algún pode faltar, outro non, Bueno, pero sí, son sí. 30, 31, 32. Esos son o que son as clases. Bueno, queridos oyentes, vostedes están escoitando isto, pero tamén creo que chega ao corazón isto, non? Que 200 nenos uruguayos teñan unha idea do que é Galicia, teñan unha idea de que é o idioma de Galicia, teñan unha idea de todo o que pasou vostede cando era nena, porque lle impedían precisamente este idioma que ahora os nenos tanto aplauden e con tanta gracia, con tanta simpatía reciben estes cursos que imparte o Patronato da Cultura Galega. Temos que falar dunha cousa, Carmiña, as autoridades en algún momento reprocharon alguna cousa ou algo? As autoridades uruguayas Non. No. Como dixen, foi aberto totalmente. Claro, sí, sí. E con moi boa vontade, con moi bo espírito para facer isto. A verdade é que me maravillou. Que podemos falar Personalmente. máis, Ana? Está todo dito. Está todo dito. Solo ahora vostedes, como decía antes, amigos ouvintes, teñen que pensar un pouquiño en isto que estamos a facer. Se vostedes ten netos, o Patronato ten as portas abertas, como acaba de decir Carmiña. Sería bo que os achegara aí, como eses nenos que moitos deles non teñen nada que ver con Galicia, e sin embargo están ledos de ter un cursiño dese idioma que sentiron durante toda a vida, que van a sentir falar dos galeguiños aquí en Montevideo. Carmiña, moitísimas gracias. Deixaron ao neno de aprender a andar, deixaron que o peixe puidera nadar, e legalizaron que o trono tronare, que os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa poden na fonte a auga nacer, pode no campeiro a erva medrar, e legalizaron que as flores florecen, e os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Deixaron que a lúa na noite brilara, e legalizaron mareas no mare, e con un decreto os ministros mandaron os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Quedoulles a testa moi ben descansada, 800 anos oindo unha fala, ensino en galego para os nenos que o falan, quixera o decreto que facía falla. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la
Bueno, amigos, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia. Empezamos por esta, xa que temos aquí a compañía de Caramiña, vai nos botar unha man a maestra de galego do Patronato da Cultura Galega. Compre facer xusticia con Francisco de Miguel. Francisco de Miguel, como vostedes saben, foi fusilado nos tempos da Guerra Civil e apareceron os seus restos aí en Berto, en cerca de Bergantiños. Compre facer xusticia con Francisco de Miguel. Claro que compre. O pintor, ilustrador, grabador, crítico de arte e libreiro galego Francisco Miguel Fernández foi asasinado en 1936 pola ditadura franquista. O seu asasinato foi precedido dun acto desprezable por seus verdugos, partíronlle a cabeza e cortáronlle as mans. A súa figura como creador e grande artista foi sepultado con este asasinato e durante décadas sufriu a falta de coñecemento e recoñecemento que agora compre darlle. O Consello de Cultura Galega acolle o vindeiro mércores 24 de setembro unha xornada o xeito da súa obra e traxectoria e publica unha entrada no álbum de Galicia. E o día 29 de setembro os seus restos mortais exhumados o ano pasado serán entregados aos seus familiares nunha ceremonia pública. Bueno, moi ben. Sabedes cales son as ciudades que máis se invirten en cultura? Pois vostede non, pero Ana sí. A primeira, Santiago, con 141 euros por habitante. E logo a Coruña con 121. Esas son as cidades con máis recursos investidos en actividades culturais en proporción á súa poboación. Seguen logo Pontevedra, Ferrol e Lugo, segundo os datos analizados polo Observatorio da Cultura Galega. Ourense é a cidade con menor investimento e a única no que o gasto en cultura descende dende o ano 2015. Desde o ano 2015. Sí, claro que sí. Bueno, propónse declarar o ano 2026 como ano de Ramón Otero Pedrallo. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, propuxo o pasado xoves 18 de setembro declarar o ano 2026 como ano Ramón Otero Pedrallo, co gallo do 50 aniversario do seu pasamento e o centenario da publicación da Guía de Galicia. Fixo na presentación das cátedras institucionais dedicadas ao autor ourensán na Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, Sirat, esa película que tuvo tanto éxito en Galicia, foi filmada en Galicia, representará a España nos premios Óscar. A Academia de Cine de España ven de dar a coñecer que o filme Sirat, dirixido por Oliver Laxe, foi o seleccionado entre as 3 películas finalistas para representar a cinematografía española na vindeira edición dos premios Óscar de Hollywood. O seu anterior filme, O que arde, tamén estivo entre as 3 finalistas a representar a España nos Óscar no ano 2020, pero finalmente non foi a seleccionada. Agora sí, agora a película de Oliver Laxe entón será a que represente a España. Haberá que agardar ata o vindeiro 16 de decembro a que se dea a coñecer a lista curta dos Óscar para saber se Sirat continúa ou non o percorrido dentro da competición polo galardón a mellor película internacional. Bueno, e agora a presencia tamén de Galicia aquí en Uruguai, porque a obra de teatro Iribarne inaugurará o Festival de Arte Escénico precisamente aquí en Uruguai. Iribarne, a obra de teatro gañadora de 9 galardóns nos premios María Casares de teatro deste ano, abrirá o Festival Internacional de Artes Escénicas de Uruguai, FIDAE, con representación no Teatro El Galpón de Montevideo no vindeiro mes de outubro. A obra escrita e dirixida pola rianxeira Esther Carro Deguas foi estreada polo Centro Dramático Nacional e revisa a vida do político Manuel Fraga Iribarne. Nos premios, María Casares recibiu os galardóns por mellor espectáculo, dirección de movimento, todo original, actriz protagónica, actor protagónico, espacio sonoro, bestiario e espacio escénico. Recibí moitísimos premios e xa está
xa está mostrándose na carteleira do Uruguai. Bueno, vamos a alegrar un pouquiño esta mañán domingueira, Vamos a que escoitar ao grupo A Roda. Volta da festa. Vente vindo, que eu tamén me vou andando. Fixen a cama na colla, o vento vai má levando, o vento vai má levando. Ai el alo, toleaxe por la peneira, toleaxe por peneira, toleaxe por te amores, toleaxe por te casar. Toleaxe por te casar, toleaxe por te casar, toleaxe por la peneira, toleaxe por peneira. O paxaro cando chove, mete o rabo na silveira, así fai a boa moza, cando non hai quen as queira, cando non hai quen as queira. Ay el alo, toleaxe por la peneira, toleaxe por peneira, toleaxe por ter amores, toleaxe por te casar, toleaxe por te casar, toleaxe por te casar, toleaxe por la peneira, toleaxe por peneira. Catro puntas ten paredes, catro puntas o meu pano. O que ten a muller fea, ten bacalhau todo ano, ten bacalhau todo ano. Ai el alo, toleaxe por la peneira, toleaxe por peneira, toleaxe por ter amores, toleaxe por te casar, toleaxe por te casar, toleaxe por te casar, toleaxe por la peneira, toleaxe por peneira. Bueno, agora sí, vamos a facer un recorrido pola colectividade. Sí, temos novas que nos chegan que informan dunha charla informativa sobre a nacionalidade española e a Lei de Memoria Democrática que será o vindeiro xoves 25 ás 5:30 da tarde. Xoves 25 de setembro ás 17:30 horas no Centro Cultural de España. Lembramos que o Centro Cultural de España se atopa na Rúa Rincón 629. Este próximo xoves. Charla informativa sobre a nacionalidade española e a Lei de Memoria Democrática. Xoves 25 ás 5:30 da tarde no Centro Cultural de España. Temos tamén, xa o dixemos o pasado domingo, pero recordade que falamos da convocatoria que fai o Consulado General de España para cubrir 3 plazas para personal temporal e unha praza como personal fijo. Así que son 3 de personal temporal e unha praza como personal fixo na categoría ambas de auxiliar. Claro. Os informes para quen este interesado nesta convocatoria están na páxina web do consulado que é www.exteriores.gov.es/consulados/Montevideo. Bueno, pois está dito, ¿no? E bueno, vamos agora ao patronato, ¿no? Novas do patronato. Xa temos o luns 29 de setembro, non é mañá, senón o seguinte luns, ás 6 da tarde, a diseñadora Mariana Dosil, participante no programa de Escolas Abertas, vai dar unha charla no patronato titulada A roupa de Galicia, que tratará sobre a confección do traxe galego. Así que isto vai ser moi interesante o luns 29. É a mesma semana, pero o día venres, 3 de outubro, ás 7 da tarde, a actividade de contacontos. Sempre as actividades de contacontos, ti sabes que gostan moito a xente, porque a quen non lle gusta que lle conten un conto. Claro. Entón, hai contos en castelán, contos en galego, e será o día venres ás 7 da tarde,
chámase nesta oportunidade, por algo será, xa o veremos, Coloreando Historias. Así ten por título esta actividade de contacontos. Así que, luns 29, a charla sobre a confección do traxe galego que dará Mariana Dosil. Ben. E o venres da mesma semana, o venres 3 de outubro, a actividade Coloreando Historias do Obradoiro de Contacontos. Bueno. E xa tamén no mes de outubro, pero un pouquiño máis adiante, pero xa imos adiantando que será a exposición de caricaturas do xornalista e comunicador Jaime Clara. Vai facer unha exposición das súas caricaturas. Se fixo Mais varias adiante. veces, se puxo en Punta del Este, en outros sitios, Jaime Clara, que España, vostedes Madrid, conocen o ben por Sarandí, non? Radio Sábado Sarandí, Canal 4. Bueno, pois vai a estar expoñendo as súas caricaturas no Patronato da Cultura. Isto vai ser interesantísimo tamén. Unha entrada tamén importante para, Sí, para o noso sí. patronato, Sí, ¿no? sí. Así que esta xente se acerque ao noso que facer. as próximas actividades entón son esas. Son todas importantes. Luns ¿no? 29, a charla sobre a confección do traxe galego. Venres 3, Coloreando Historias, o Obradoiro de Contacontos. E logo, xa máis adiante, o día 17 de outubro, a exposición de caricaturas de Jaime Clara. Que xa iremos informando de todo isto, Sí. ¿no? Agora vamos a escoitar a unha rapaza que estuvo por aquí no noso 75 aniversario. Sí. Esa cantante tan simpática que se chama Lucía Pérez. Vamos a escoitala. Creo no amor ese que todo cura. Creo na vida que todo me dá. Creo nos meus soños como a punta dun collo, como arma perfecta. Que non é algo imposible, que das costas broten alas, que nos fagan voar. Que a muller que cae se levanta, limpa calquera tormenta e a néboa espanta. E debuxar un rastro de luz por se quedou sen memoria, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que o fondo chegue. Que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que o fondo chegue. É sentir cando a vida foi quebrando, que é preciso xuntar todos os pedazos. Que me dera que o tempo non fose un raio cando a vida repousa. Mesturar o filo da navalla, a espada e a parede, coas ganas de verte. Vou deixar na terra esta semente, vou seguir labrando a vida, chova, neve ou vente. E debuxar un rastro de luz por se quedou sen memoria, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que o fondo chegue. Que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que o fondo chegue. Que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo para que o fondo chegue. Canten desde o fondo para que o fondo chegue. Canten desde o fondo para que o fondo chegue.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Vamos a falar hoxe no noso corruncho de festas, porque o pasado mes de agosto celebrouse un ano máis a festa da Maruxaina, no pobo mariñeiro de San Cibrao, alá no municipio de Cervo, na provincia de Lugo. Trátase dunha festa moi curiosa e tradicional, que foi declarada Festa de Interés Turístico Galego. A festa está baseada nunha lenda do lugar, na que a protagonista é unha serea, é dicir, en castelán unha sirena. Unha serea. Di a lenda que esta serea ten dúas facetas opostas. Uns din que se trata dunha criatura seductora e perigosa que atrae aos navegantes, unha fermosa ninfa con corpo de muller e cola de peixe, que ten envexa das mulleres e por iso atrae aos mariñeiros xunto a ela. Por outro lado, están os que din que ten un carácter protector, que advirte aos mariñeiros sobre os perigos do mar e ten a apariencia dunha vella bondadosa. O certo é que a figura da Maruxaina está chea de misterio, e a súa lenda alimentouse tamén con naufraxios da zona, como o do buque Castillo Moncada ou o do pesqueiro Marifrán. Estas dúas facetas da serea son o eixe da festa da Maruxaina. Nesta celebración, a serea é sometida a un xuízo simbólico por parte da xente do pobo. A serea é xulgada pola comunidade que deste xeito decide cal será o seu destiño. A primeira hora da mañán comeza a festa na praia de Otorno, onde a xente do pobo e os turistas participan dos xogos, gozan da música tradicional galega e da gastronomía do lugar, no que abondan o marisco e os pratos mariñeiros. Mais pouco antes da medianoite, a cousa ponse máis solemne. Homes e mulleres visten como a xente mariñeira de tempos antergos, coas luces do pobo apagadas. Unha procesión con velas e farois percorre as rúas do pobo ata chegar á praia en busca da Maruxaina. Os mariñeiros entran no mar, facendo soar cornos e bocinas para non escoitar o canto da serea. Logo regresan á praia coa figura da Maruxaina, que entre o clamor da xente é conducida á Praza dos Campos, onde se realiza o gran xuízo popular. Un grupo de veciños teñen o papel de acusadores e outro grupo son os encargados de defender a serea, baseándose nas dúas interpretacións que conta a lenda. A serea, centro da celebración, representa tanto os riscos como a riqueza que o mar representa para esta comunidade. Finalmente, chega o remate do xuízo, que aínda que aparenta ter un final aberto a distintas posibilidades, termina sempre igual. A Maruxaina é tradicionalmente indultada cada ano. Na sentenza, o xuíz manda celebrar unha gran festa ata o mencer, na que comparten a música, os bailes e unha boa queimada. Na praia, sobre unha rocha que asoma nas augas do mar, hai unha estatua que representa precisamente a Maruxaina. Sí, sabes que é unha estatua moi parecida a outra que hai en Copenhague. A estatua da Sirenita é moi parecida, porque hai unha rocha, un penedo que asoma nas augas do mar e ali enriba puxeron esta estatua da Maruxaina. Pero seguimos ca festa. Seguimos. Esta festa, entón, para rematar, diremos que amosa non só unha das tradicións máis arraigadas da comarca, senón que serve tamén
para dar a coñecer a cultura mariñeira e a identidade local do pobo de San Cibrao, reflectindo a importancia que ten o mar para os seus habitantes. Unha das moitas festas que se celebran en agosto na nosa terra galega. A verdade é que me deixou, Ana, que me deixou contento este traballo, e pensando tamén este traballo cos nenos galegos, cos nenos da Escola Galicia que está facendo o patronato de... E digo isto porque, sin dúbida alguna, vai repercutir na formación escolar dos nenos, non che parece? Vai repercutir na visión que eles teñen de Galicia, sen dúbida. Claro. Sen dúbida, porque ás veces non se ten unha idea do que é a cultura galega, tan rica, non? E penso que sí, que eso vai quedar na súa memoria. O primeiro, por exemplo, os nenos da escola saben perfectamente que Galicia é unha comunidade con 4 provincias, e saben os nomes das provincias, e saben a ubicación no mapa do mundo. Saben onde está en España, e saben onde está en Europa, saben onde está Galicia. Han aprendido ao longo destes días deste ano, digamos, a través desta actividade do Espacio Galicia, han aprendido non só palabras, texto, léxico, como explicaba Carmiña, senón tamén costumes, tradicións, festas, hasta gastronomía, porque o último día que fomos falamos do Entroido, entón, a partir de que falamos do Entroido, mostramos imaxes, un video
que neste caso foron as pantallas de Xinzo, as pantallas de Xinzo. Pero despois falouse tamén de outras actividades en diferentes lugares. lugares. Falamos de comida. Porque dixemos que era unha actividade moi colectiva. Claro. E falamos das características da comida, da gastronomía, que é unha gastronomía especial para o entroido. E démoslle a recetas das follas de limón, que chamouslle moitísimo a atención que se fixeran un postre, verdad, con as follas do limón. Sí. Realmente, mira, unha proba de como eles prestan atención e están interesados foi que cando lles amosamos o video das pantallas de Xinzo de Limia, ti sabes que golpean unhas vexigas. Sí, claro. E eles levantando a mano e querían saber que era eso que golpeaban. E cando lles dixemos que eran unhas vexigas, querían saber de que animal eran as vexigas. Non só saber que eran vexigas de animal, de que animal. E falamos do cigarrón, falamos de moitísimo. Dos boteiros. Dos fumeiros. Eles están asombrados de todo falabas eso. Falabas antes, Carmiña, precisamente do botafumeiro, da atención que lle chamou ao botafumeiro. Porque os nenos fan preguntas, pero esperan respostas. Claro. Sí. Verdad? Que é importante. Sí, esperan respostas. Preguntan moito. Preguntan moitísimas. Pero preguntan moi ben, Claro. Tanto que é un traballo dual, recíproco. Porque te preguntan a ti te fan pensar claro, tamén. Claro Sí. que sí, claro. Sí. O sea, ten moito de pedagogía no sentido práctico do Unha das cousas que lle interesou moito foi como é o meu nome en galego. Claro, como me chamo eu en galego. Cada un quería saber o seu. palabras como pai, nai, ¿no? Sí, todo eso damos. Por exemplo, demos a familia, demos as froitas, demos as cores. Os pronombres, ¿no? Carmiña tivo unha idea excepcional a última vez, porque falou das froitas, fixolles votar enquisas. Sí, fixo unha enquisa e votaron cal era a froita que máis lle gustaba. Estaban entusiasmadísimos, pero aprenderon o nome das froitas. Claro, dun xeito moi lúdico. Dun xeito moi lúdico, así que sí. Bueno, foi realmente un domingo un programa encantador, ¿no? Porque... A ver, sí, déixame repetir que non esta semana non, a vindeira semana, o luns 29 ás 6 da tarde, a diseñadora Mariana Dosil estará dando unha charla sobre a roupa de Galicia, ese é o título da charla, e a charla trata da confección do traxe galego. E a mesma semana, o día venres 3, será a actividade de contacontos, coloreando historias. Que ben, bueno, pois queda todo dito. Son cerquiñas das 10 da mañá. Sí. Vámonos con música. Vámonos con música. Hasta o domingo que ven, Ata o domingo. Tirei unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Tirei unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Adeus miña laranxiña, como te pos amarela, como te pos amarela. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar. Viñas de lavar, agora tamén, por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril, por debaixo da ponte as pernas che vi. Miña nai tiña, como miña nai ninguna. Miña nai tiña, como miña nai ninguna.
Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.